Estás a escoitar Ágora, un espazo onde chegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos Poñente, a relación de Galicia con Cuba, Estados Unidos, México e Venezuela. Unha viaxe con figuras como Sebastián de Ocampo e Fillas de Galicia. Un podcast do Consello da Cultura Galega nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Benvidos e benvidas a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Con cada episodio, con cada evento, poremos o foco nos intercambios entre a nosa cultura e as dos outros povos. Estas viaxes non serían posibles sen os testemunhos, as historias e os documentos recollidos e conservados polo propio Consello da Cultura Galega. Contidos que, por certo, están abertos para quen queira seguir mergullándose nestes relatos que vos presentamos en Seteventos. Eu son Gabriel Fuentes. Eu son David Gesteira. En este quinto episodio deixámonos levar polo Poñente para descubrir América, en concreto Cuba, México, Estados Unidos e Panamá. Desta volta fai fallo coller o barco, Gabri, e cruzar todo un océano que nos separa, pero tamén que nos une, xa que o Atlántico baña ambas costas. Pois imos aló. Que relación pode haber entre esa parte da terra e Galicia? Poñamos rumbo. Seteventos, capítulo 4, Poñente. E debemos comezar por Cuba, que segundo a miña humilde opinión, foi deses países que acolleu a nosa diáspora e desde ali fixeron grandes cousas por Galicia, pero vayamos pouco a pouco. Unha desas historias que nos unen a Cuba comeza no século XVI, cando un galego foi designado para verificar que Cuba era unha illa. O seu nome era Sebastián Ocampo, era natural de Tui. No ano 1508 levou a cabo a devandita expedición a cal logrou rematar con éxito. Pero a marxe destas pequenas anécdotas será séculos máis adiante, coa migración galega de cheo na illa, que se forxará un vínculo moi estreito. Parte da emigración galega descubriu o seu sentimento de pertenza unha vez que estaban lonxe da súa terra. Moitos dos emigrantes decatáronse de que viñan dunha terra cunha cultura particular e cunha forma de entender a vida e estar no mundo diferente. Ese sentimento converteuse en compromiso con Galicia, e moitos deles comezaron a establecer fortes unións nos lugares de destino. Tamén serán fortes fornecedores de grandes remesas de diñeiro para que a súa terra natal prospere. E así será. Ese diñeiro terá como fin investilo en escolas, actividades parroquiais e, en definitiva, progreso. Fala o catedrático Núñez Seixas. Criticábase moitas veces aqueles que fixeran cartos de emigración que preferisen especular en bolsa, investir en Madrid e non facelo en Galicia. Pero, en fin, a maior parte dos pequenos aforradores que facemos obviamente imos a valores que nos dan un seguro, un rendemento seguro a curto prazo. Non? É dicir, sempre se di aquilo de que en Galicia é unha mentalidade conservadora, tópico, non? Mentalidade conservadora, minifundista, etc., pero moitas veces se esquece que porque os labregos galegos tiven que loitar varios séculos para a propiedade plena da terra, e quen precisamente favoreceu ese tránsito a plena propiedade da terra, a redención de foros, foron precisamente, entre outros, os cartos de migración, non? Do punto de vista sociopolítico, ben sabemos, a teoría dos movementos sociais cansou de afirmalo, quen é moi pobre non se rebela. Quen é moi pobre non fai unha revolución. Se non hai recursos, non pode haber protesta social, non pode haber artellamento da sociedade civil, non pode haber nada. Os recursos que forneceu a emigración foron de dous tipos, monetarios, dinerarios, de forma individual, pero tamén de forma colectiva, a través da acción colectiva, é dicir, as sociedades galegas no exterior, que foron en boa medida microterritoriais, comarcais, parroquiais, etc., non só por campanilismo, porque os galegos che somos así tan localistas, sino porque era funcional, porque era a maneira de axudar os campesiños asociados da parroquia ao concello de orixe, porque había unha interrelación entre os hijos de la parroquia de Budiño, en Bos Aires, e a sociedade agraria de Budiño, en Galicia. Sen dúbida, Cuba foi un deses destinos que máis determinaron certos ámbitos da nosa historia, como parte dos nosos símbolos. Por iso non é de extrañar que será nesta fermosa illa na que terá lugar parte do nacemento da Real Academia Galega ou unha forte vinculación co himno galego. Efectivamente, Gabri, o noso himno foi estreado oficialmente en Cuba, en concreto na Habana, nun acto organizado o 20 de decembro de 1907 pola Xunta Xeral do Centro Galego.
E no caso da Real Academia Galega, a forte comunidade de migrantes desta illa foi esencial para o seu nacemento, xa que antes de ser inaugurada na Coruña no ano 1906, un ano antes, en 1905, xa nacera en Cuba a Asociación Iniciadora e Protectora da Academia Galega. A Asociación Iniciadora foi a principal fornecedora das remesas precisas para acometer os gastos da fundación e sostemento da Academia e tivo por obxecto, segundo o seu propio regulamento, darlle unidade ao idioma galego mediante a publicación dunha gramática e un diccionario. A marxe dos símbolos, Cuba tamén será un referente noutros ámbitos. Por exemplo, ti sabías, David, dunha institución chamada Fillas de Galicia? Algo sei, pero para que os ointes o teña máis claro, que era isto de Fillas de Galicia? Pois foi unha institución senlleira na historia das emigracións da primeira metade do século XX, considerada a maior iniciativa asistencial para mulleres emigradas no mundo. Foi unha experiencia pioneira dentro e fora da Galicia territorial, en canto ao asociacionismo de mulleres e asistencia sociosanitaria creada expresamente para atender as galegas. Prestou especial atención ás situacións de vulnerabilidade e indefensión como as resultantes da trata e tráfico de mulleres. Unha institución así é tan pouco recoñecida. Sabes que nos pode traer máis luz a este tema? A súa maior investigadora, María Xosé Porteiro. Que importancia tivo, botando a vista atrás, Hijas de Galicia? Bueno, Judith Selarra, que é unha filósofa e unha feminista de recoñecido prestixio mundial, considera Hijas de Galicia o único caso no mundo en que unha sociedade formada por mulleres naquela altura, pero mesmo hoxe tal vez, tivera como foco ou como obxectivo a atención a mulleres en situación de vulnerabilidade coa condición de migrantas. Polo tanto, xa solo por iso temos un lugar na historia das migracións e na historia do feminismo. Mais valor que este é difícil buscar. Pero logo está tamén o traballo feito durante tantísimos anos, que aínda hai moitas persoas neste momento vivas en Cuba que naceron nese hospital, que os recordan e que teñen o nome de Galicia grabado na súa vida, malia que ese hospital deixou de chamarse así cando a Revolución, non? Pero nestes últimos anos se teñen feito moitas actividades en Cuba en recordatorio de Hijas de Galicia e aparecen por todas partes persoas que vinculan o nome de Galicia a algo tan personal como o feito de nacer nun lugar, non? Fagamos un pouco de memoria e como nace Hijas de Galicia? Como son esos comezos? Bueno, evidentemente, cando Cuba deixa de ser colonia, empeza a haber un atractivo maior, hai máis movimento económico, hai máis demanda de forza de traballo, e as mulleres, nos primeiros anos do século, comenzan a viaxar dunha maneira diferente, é dicir, non as mulleres e os homes. Antes viaxaban dentro do mesmo estado, por así dicilo, que formaba parte da corona española. Non necesitabas trámites de migración. A partir de 1900, cando a independencia de Cuba, pois é unha migración real, non, a outro país, hai que facer trámites de aduana, etcétera, etcétera. Pero casualmente iso coincide tamén coa Primeira Guerra Mundial, menos homes, máis mulleres soas, no rural galego en particular, moitas familias as que só quedaban mulleres que non podían casar, que eran imposibles de manter, e empeza a haber ademais en Cuba unha prosperidade económica, a burguesía medra e demandan man de obra feminina, basicamente para os traballos de fogar. Entón, hai unha demanda, hai unha oferta tamén, e iso se cruza neses primeiros anos do século XX. Que pasa? Que o feito de ter que facer trámite migratorio é unha fragilidade para estas mulleres, que teñen que pasar, probablemente sendo analfabetas, probablemente sendo monolingües, probablemente non tendo saído nunca dun lugar tan pequeno como unha aldea, digamos na Fonsagrada, ou en Vilagarcía, pois tiñan que subir a un barco, facer unha travesía internacional, entenderse como podían sin saber onde iban e sin ter referencias do que iban a topar ali. Case sempre, moitas delas, como digo, para ser contratadas no servicio doméstico, ali chamábanlles manejadoras, a quen cuidaban dos pequenos ou amas de cría, e o chegar a Porto, chegar ao Peirao, tiña que ter alguén que estivese esperando. Moitas veces esas mulleres eran chamadas de maneira, é dicir, eran chamadas con trampa por algún veciño que chamaba a súa familia, pois temos aquí unha casa na que a túa filla pode traballar. Entón, a persoa que iba a buscalas pois era un gancho que as levaba directamente a un prostíbulo. Cando non era no propio Triscornia, que era a Ellis Island de Cuba, non? O lugar onde se facían os trámites migratorios, que directamente pois as vían desamparadas e se facían, entre aspas, cargo delas.
Esta situación na primeira década, basicamente, era noticia nos xornais, en Eco de Galicia, en Diario de la Marina, no que escribían avisando a xente de Galicia de que tivesen cuidado. Cando alguén lle reclamaba a unha moza para traballar en Cuba, que se asegurasen de que iba a ir a un destino seguro, efectivamente. Pero non todo o mundo lía o xornal, e non todo o mundo tiña o coñecemento necesario. Evidentemente non emigraban que máis tiñan, senón que máis o necesitaban. Chegou a ser noticia de prensa constante. Hai un dato que fala de que en 1909 os xornais falaban de aproximadamente 2.000 mulleres estranxeiras nesa situación, das que unha grande parte eran de orixe galega. Isto motiva que persoas vinculadas ao Centro Galego, nomeadamente unha muller en particular, que foi Andrea López Chao, que era directora do plantel de ensinanza, consigue aglutinar ao redor desta idea e crear unha asociación nova que se chama Solidariedade Pontevedresa, porque estas mulleres, sinta que chegasen ben, non tiñan asistencia sanitaria. Si a tiñan os homes. Os homes chegaban e no Centro Galego pois había o que chamaban as clínicas societarias nas que podían ser atendidos e recibían educación no Centro Galego, no plantel, e asistencia sanitaria, e con iso chegaban, inda que non estivesen preparados, tiñan garantido que se podían afincar e ter un futuro, non? Pero as mulleres non. Foi un fenómeno tamén un pouco, digamos, importante, repentino, non preparado, e se atoparon nunha situación na que non se contaba con elas. Solidariedade Pontevedresa nace para darlles asistencia sanitaria. Empezan e aí se decatan da gravidade do problema. Mulleres que moitas veces non sabían, por suposto, nin ler, nin escribir, nin vían os anuncios no xornal, pero estaban nunha rúa tiradas. Ou estaban no cárcere. Entón, a partir desto, deciden crear un hospital. Ese hospital é o que se chamou Hijas de Galicia. Primeiro se crea unha sociedade para logo construir o hospital, e efectivamente o hospital acaba sendo un hospital de referencia obstétrico en toda América Latina. Hijas de Galicia xa se inaugura con cantidade de salas, con un cadro médico impresionante, cunha media de 200 mulleres que entraban e saían diariamente. Estaba nun barrio que se chamaba Nova Galicia, o barrio de Lullanó. A Nova Galicia porque foi un sitio un pouco nas aforas do centro urbano da cidade de Habana, no que se estableceron moitos negocios. Basicamente os galegos fomos moi comerciantes. Nesa Nova Galicia estaba Hijas de Galicia. Dicía Arantxa Fernández Crespo, non? Directora da Cátedra Neira Vilas da Universidade de Habana, que non só é o himno, a bandeira ou a Real Academia, non? Que unha gran parte da mentalidade do feminismo en Galicia tamén nace en Cuba. E, ademais de ser unha importante rede de apoio e asistencia, é unha contorna en que se desenvolven, tanto en Cuba como para Galicia, comunicacións directas, non, entre o feminismo. Falo concretamente dos congresos de mulleres cubanas que se fan no 23, no 25 e no 39, no Centro Galego, precisamente, non? Bueno, no Centro Galego se facía a inauguración. O Centro Galego non era moi feminista que digamos. Pero tamén tiña... O Centro Galego era un sitio tan importante na Habana do primeiro cuarto de século, bueno, hasta a Revolución, que ali se presentaban os presidentes da República. Tiña máis orzamento que a propia cidade de Habana, cando se inaugura. É dicir, o Centro Galego era un lugar, aparte de luxosísimo, vamos, de verdade, tiñamos un certo complexo de novos ricos, creo, e se sigue chamando Centro Galego, efectivamente, e é un lugar no que se fan cousas que non están organizadas polo propio Centro Galego. Nese sentido, creo que nese sentido, como estes congresos se inauguran ali, supoño, porque desde logo o Centro Galego non só non organizaba, sino que non favoreceu demasiado a creación de Hijas de Galicia. Cando falo do Centro Galego son das directivas puntuais, obviamente, nos momentos históricos dos que estamos a falar. E antes da Guerra Civil, antes da República, había un movimento feminista xa moi importante, vinculado ao mundo da educación, como María de Maeztu, non? Ou vinculado a mulleres xornalistas como Colombín, que facían un discurso moi parecido. Por exemplo, unha muller tan alternativa como Colombín, que era masona, por certo, como moitas destas mulleres feministas, pois falaba moito do mesmo que Andrea López Chao, da importancia do poder que a muller tiña como educadora no fogar. Que esa posición social, digamos, que parece para nós un constructo antiguo, naquel momento era valioso, porque se a muller se formaba, podía formar mellor as novas xeracións e poderían ter mellores oportunidades. E iso era un poder
o que non tiñan que renunciar, sino facer uso del. Bueno, pois iso tamén o decían feministas de aquí na mesma altura. Como non iba a haber comunicación? Se estaba Pardo Bazán escribindo nos xornais de acá, nos xornais de alá, xa falaba de feminismo, falaba de mullericidio. Como non iba a ver se Concepción Arenal estaba presente nos plans educativos do Centro Galego da Habana? Que interesante que nos contou o porteiro, Este é unha proba máis do tanto que creemos que sabemos da nosa historia, pero non é tal. E non queremos rematar de falar da relación Cuba-Galicia sen mencionar un dos máis ilustres nomes que viviu alá moitos anos. Falo de Xosé Neira Vilas. O autor Xosé Neira Vilas viviu 31 anos naquela illa. Neira Vilas, na súa longa estadía en Cuba, foi comprobando como había moitos galegos que empregaban a nosa lingua para comunicarse entre eles. Sobre todo en certas profesións detectou un uso moi habitual e estendido. Carboeiros, ferroviarios, azucreiros e mariñeiros son as que destacan, entre outras. Incluso os descendentes destes emigrantes o aprendían e mostraban interese por el. Tamén detectou a forte morriña destes galegos con respecto a Galicia. Tamén falaba do emprego de algo moi galego, os alcumes. Os emigrantes galegos de Cuba alcumábanse uns aos outros na súa lingua nai. Unha historia ben curiosa é a de Manuel Galán Marcos, o cal bautizou o lugar de Cuba no que vivía como Galicia. Aos seus fillos ensinoulle o galego e nas súas cartas sempre poñía Galicia, como lugar de escritura da mesma. Sen dúbida, todo un exercicio de nostalgia. Cuba é dos lugares do novo continente con máis pegada galega. Agora, poñamos rumbo a México. Pois xa estamos en México, caro Gabri. Que podemos contar desta terra que nos une a Galicia? Pois varios temas. Desde unha real congregación de galegos formada no século XVIII en Galicia ata unha terra de esperanza para os exiliados polo franquismo. Pois empecemos polo primeiro tema. A Real Congregación dos Naturais e Orixinarios do Reino de Galicia en México. Esta tivo unha vixencia de case 100 anos, desde mediados do século XVIII ata mediados do século XIX. Grazas á conservación dos documentos xerados por esta entidade, podemos coñecer aspectos moi interesantes dos galegos do Novo Mundo. Vida cotiá, sociedade, que os motivaba para pertencer a esta congregación, costumes, ideas... Merece salientarse, por exemplo, o espírito de solidariedade que, estatutariamente, debía animar os congregantes en relación coa práctica de obras de caridade e beneficencia cos propios galegos residentes en México ou os seus descendentes. Son tales como visitar e asistir aos pobres, enfermos, en hospitais e cárceres e procurar albergue, acomodo e ensino para os nenos e adolescentes. Un aspecto interesante desta congregación era a devoción que lle profesaban a Sebastián de Aparicio, e preguntarédesvos: quen era este home? Sebastián de Aparicio naceu na Gudiña, Ourense, no século XVI. De novo, emigra a Castela para traballar ata que decide vir para México e aquí realiza unha moi boa fortuna. Pero para sorpresa de moitos decide donar todo a un convento e internarse como franciscano. A súa vida foi exemplo para moita xente e a día de hoxe a súa figura está beatificada. Como dixemos, esta congregación desaparece a mediados do XIX, pero a nós chegáronos os seus documentos que son unha sorte de información moi importante. Agora, se mo permites, Gabri, avancemos no tempo e falemos dun dos temas que máis nos unen como galegos a México, o exilio de milleiros de galegos e galegas debido á Guerra Civil e a posterior ditadura franquista. Lembremos que o franquismo instalado en 1939 perseguía aos seus opositores, e aquí inclúense figuras tan relevantes como Castelao. Pero neste episodio temos que falar de figuras destacadas que tiveron que exiliarse en México para protexer e salvagardar as súas vidas. En concreto, imos falar de 3: Florencio Delgado e Gurriarán, don Lorenzo Varela e Osorio Tafal. Florencio Delgado e Lorenzo Varela tiveron o seu ano das letras galegas, 2022 e 2005, respectivamente. Florencio Delgado Gurriarán foi militante do Partido Galeguista, colaborador de Castelao, promotor de iniciativas editoriais e radiofónicas. Como poeta escribiu Entre dous mundos, a súa terra de Valdeorras e o país de acollida, México. Naceu o 27 de agosto de 1903 en Córgomo, Villamartín de Valdeorras. Despois, por motivo da profesión de seu pai, perito agrícola e funcionario do Ministerio de Fomento, toda a familia viviu en Ourense, Palencia e Valladolid, onde Florencio estudou a carreira de Dereito entre 1918 e 1924.
Comezou a militar no Partido Galeguista, fundado en decembro de 1931, moi comprometido, sobre todo, coa defensa do seu tesouro máis prezado, o idioma que aprendeu a falar coa súa xente da terra de Valdeorras e a escribilo de forma autodidacta, lendo Os aires da miña terra de Curros Enríquez. O seu compromiso co galeguismo e a República forzouno a marchar de Galicia e acabar en México, onde refaría a súa vida. Pero sen perder o seu compromiso co partido e a súa terra. Así a súa militancia política seguiu moi activa. Tamén parte da súa obra poética terá esa mensaxe política tan necesaria que lle valeron os alcumes de poeta do exilio mexicano. De feito, hai unha obra de poesía publicada en 1943 da cal é promotor que se coñece como Cancioneiro da Loita Galega. Unha obra colectiva concibida para ser homenaxe á memoria dos mártires galeguistas e ao mesmo tempo para mostrar a propios e alleos que Galicia e a cultura galega, ben que maltreitas, resisten. O mesmo Florencio incluiu 11 dos 12 poemas do Cancioneiro no seu libro titulado O soño do guieiro, de 1986. Dentre todos eles, pola súa fondura emotiva, destaca o titulado Morte de Alexandre Bóveda. Irmán Alexandre Bóveda, abrente da nosa terra. Delgado Gurriarán falecería no ano 1987, en Fair Oaks, California. Outra figura do galeguismo que se exiliou en México foi o xornalista e poeta Xesús Lorenzo Varela Vázquez, Lorenzo Varela. Desde alí, Lorenzo Varela loitará coa súa poesía en contra dun réxime que asasinará e exiliará a miles de españois. Estivo presente na primeira liña de acción e do compromiso a prol de Galicia, en todas as etapas da súa vida e na súa militancia política do Partido Comunista. A poesía e o xornalismo foron as canles que acolleron as súas creacións, as palabras e os proxectos compartidos estreita intensamente con figuras senlleiras como Luis Seoane ou Arturo Cuadrado. Traballou dende México en revistas culturais. Estas cumprían unha misión capital como elementos de identidade e aglutinantes dos grupos que as sacaban adiante. Ademais, serviron para fomentar a ilusión de que a derrota era momentánea e para soster o espírito de loita, unhas premisas que contribúen a explicar que maiormente vexan a luz na década dos 40 e a comezo dos 50, período no cal situaban as súas esperanzas en que os aliados derrocasen o franquismo para así volver á península e instaurar de novo a República. 4 das estudadas, Romance, De Mar a Mar, Correo Literario e Cabalgata, non sairían ao mercado sen o empeño e teimosía de Lorenzo Varela, e na súa traxectoria foi decisiva a súa inquebrantable dedicación. Por último, debemos falar dunha personalidade igual non tan coñecida, pero de firmes crenzas e gran traballo. Estou falando de Viviano Fernández Osorio Tafal. Naceu en Salcedo, Pontevedra, en 1902. Destacado biólogo e profesor de ciencias naturais, político de longo percorrido e de fidelidade republicana inquebrantable. Tras a Guerra Civil exiliouse en México e desempeñou altos cargos de asesor diplomático en organismos internacionais de tan alta responsabilidade como a FAO ou a ONU. Núñez Seixas contanos que, aínda que galeguista, o sentimento de republicanismo era superior, polo que o máis importante para el era a defensa da República e non tanto a da nosa autonomía. Para eles, o fundamental era a defensa da República, das institucións republicanas, e o de ser galego era máis circunstancial, non? Aínda que despois, na súa vida cotiá, nos círculos de sociabilidade que frecuentaban, pois tendesen a estar con outros galegos, non? E despois hai outra parte do exilio galego, nomeadamente os galeguistas, e xente máis ou menos afín, os galeguistas, que consideran que o exilio galego ten unha entidade en sí mesma. E, polo tanto, que non se senten como galegos que participan do exilio republicano español, senón que queren conformar unha esfera pública, autónoma e un tecido, ou artellar un tecido institucional propio, ¿no? Para despois negociar negociar con quen? Co goberno da República, no suposto dunha reinstauración da República, que esa República sexa plurinacional, sexa diferente. Ese é o sentido da estrategia de Castelao, co Consello de Galiza, co Pacto Galeusca, etc. ¿no? Pero hai outros sectores da colectividade galega que non están nesas. Son alleos a esa. Son anarquistas, son da CNT, participan na CNT, ás veces artellan subgrupos dentro ou editan voceiros, o que sei, Manuel Gerpe, pues que edita el Republicano Gallego en Bos Aires, pero para ele o fundamental é a identidade da esquerda republicana e a identidade da restauración da República. ¿no? E o tema da autonomía de Galicia, ademais, para boa parte dos exilos republicanos galegos, non para todos, pero sí para unha parte importante, pasa a un segundo plano. É dicir, para eles agora fundamental era a defensa da República
e non a defensa do autogoberno de Galicia, que ademais perde, non está na orde de prioridades do goberno republicano español en prácticamente ningún momento. Que interaccións bidireccionais podemos achar entre as comunidades galegas e os seus países de acollida? É dicir, non só nós fomos a levar cousas ali, entendo que nós tamén trouxemos cousas que nos deron e tamén deixamos nós, entendo, non? Que os emigrantes acababan parecéndose á sociedade a que emigraban. Bueno, isto é unha lei non escrita de todas as migracións. Mais alá das cuestións anecdóticas, de beber mate, ainda que con azucre, a afección nosa polo churrasco, aínda que non sexa churrasco dali, que lle chamemos, somos cartos, lle chamemos pesos, aunque se chamase non as moedas de 5 pesetas chamábaselles pesos, ou patacóns, que isto tamén é argentino, pero tamén pode ser influencia galega ali, olla. Mais alá de todas estas cuestións, sí que é verdade que, digamos, a cidade para os galegos, ou todo para os campesiños galegos, era moito máis Bos Aires, Habana, Montevideo, mesmo Nova York, do que Madrid ou Barcelona. En 1948, a etapa científica de Tafal en México deu paso a outra máis universalista ao entrar a formar parte do persoal civil da Organización das Nacións Unidas. Como ideólogo do terceiro mundo, de todas estas actividades foi quedando testemunha escrita en numerosos traballos científicos ou informes oficiais dirixidos aos organismos para os que traballaba. En xuño de 1974 xubilouse voluntariamente con rango de subsecretario xeral como funcionario de Nacións Unidas e regresa a México para seguir vinculado a este alto organismo. En 1977, durante a transición democrática en España, o xefe do goberno Adolfo Suárez propúxolle a Tafal que, como no caso de Tarradellas en Cataluña, persidise o tránsito da ditadura a democracia en Galicia. Cuando era muy joven y aún no estaba preparado, fui llamado a importantes cargos de gobierno. Ahora, con mi experiencia, estaría preparado para asumir grandes responsabilidades. Pero después de 40 años fuera de mi patria, no estoy legitimado para aceptarlos. Porén, outras testemuñas, como a de Díaz Pardo, amigo co que se carteou moitos anos, aseguran que de ser reclamado polas forzas políticas galegas, tería aceptado. Viviano Fernández Osorio Tafal, o funcionario de orixe galega de maior rango das Nacións Unidas, faleceu en agosto de 1990 en Cidade de México. Poucos días despois, as súas cinzas foron inhumadas xunto ás de seus pais no cemiterio pontevedrés de San Mauro. Se vos digo que os galegos construíron a canle de Panamá, que vos parecería? Igual exaxero un pouco, mas se nos acompañades a miña David neste podcast veredes que a importancia dos nosos emigrantes e da súa fama na construción da canle que uniu o Atlántico Pacífico hai 100 anos. Sen temor a trabucarme, diría que a historia máis interesante deste episodio, claramente é subxetivo, pero vamos alá. Panamá non estaba na lista de destinos prioritarios para a diáspora galega. Non obstante, a principios de século converteríase nun foco de atracción temporal para un número bastante significativo de galegos. O motivo que os levou a iniciar a aventura migratoria cara ao istmo foi participar nas obras de construción dunha canle que uniría dous grandes océanos, o Atlántico e o Pacífico, a canle de Panamá. O interesante é que os que estaban involucrados na construción desta canle, como o enxeñeiro, o xefe John Stevens, facían fincapé en que querían traballadores galegos, debido á súa boa zona que tiñan polo fantástico rendemento que amosaron nas obras do ferrocarril da illa de Cuba. Stevens tiña coñecemento desa boa zona, pois eran considerados duros e traballadores. Nun principio, o seu obxectivo era facerse cuns 4.000 ou 5.000. Foron os mellores tratados da categoría Silver Roll, é dicir, dos que facían o traballo duro da canle. De feito, entre os mandatarios, tiñan claro que debían ter contentos, os emigrantes galegos en concreto. Os seus nomes e apelidos eran anotados nunha carta para que fosen ben identificados unha vez que desembarcasen en Colón. A finalidade de tal petición era lograr que os emigrantes escollidos servisen de voceiros das boas condicións e así escribiríanlles aos seus familiares e veciños dándolles boas noticias e incluso invitándoos a emigrar a Panamá. O 25 de febreiro de 1906, o New York Daily Tribune escribía nunha noticia titulada Gallegos at Home que Galicia ten a raza de homes máis resistente de España e que os galegos son fortes e capaces de traballar duro, baixo sol e durante moito longo tempo. Son persoas acostumadas a marchar lonxe da súa terra para realizar traballos manuais como os da seiga de Castela e tamén de América do Sur ou Portugal. A súa lingua non era castelá e están máis ligados aos portugueses que aos españois. Temos falado de Cuba, Panamá, Argentina, México. É evidente que a nosa xente xa sabe da conexión de Galicia co centro e o sur de América, pero que hai de Estados Unidos?
O certo é que, aínda que non contamos cunha ampla conexión como cos lugares que ti fas referencia, David, sí que podemos fiar a través de algunhas historias cousas que nos unen aos americanos. Sí, por exemplo, o secuestro do Santa María e a Operación Dulcinea. Esta historia merece ser contada. O navío de pasaxeiros Santa María foi o transatlántico portugués máis soado a nivel internacional do século XX. Pertenceu á frota de buques da Compañía Colonial de Navegasao. Foi construído en Bélxica no ano 1953 e transportou pasaxeiros durante 20 anos, a maioría deles emigrantes galegos, españois e portugueses. Realizaba a ruta regular entre Europa e América do Sur, con escala tamén na costa de Florida. Pero que aquí nos interesa non é o transporte de pasaxeiros, senón o que ocorreu o 22 de xaneiro de 1961 no mar do Caribe. Unha acción armada bautizada co nome de Operación Dulcinea. Esa acción armada que derivou no secuestro do Santa María foi cometida por un grupo de activistas políticos galegos e portugueses, fundadores da agrupación denominada DRIL, Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación, en galego, e Direcção Revolucionaria Ibérica de Libertação, en portugués. Este movimento pretendía crear unha corrente de opinión pública internacional contraria aos réximes dictatoriais vixentes nos dous estados ibéricos, o salazarista e o franquista. Tentaban desencadear un fenómeno de converxencia política e apoio capaz de derrubar ambas as dúas ditaduras. Ao mesmo tempo, procuraba a liberación dos territorios colonizados por España e Portugal no continente africano. Na captura do buque participaron 24 membros do DRIL. A operación estivo principalmente encabezada polo capitán portugués Enrique Galvao e dous galegos, Xosé Velo Mosquera, que foi quen concibiu gran parte desta, e o excomandante da Mariña de Guerra da República Española Xosé Fernández Vázquez, máis coñecido como comandante Soutomayor. O galeguista Xosé Velo Mosquera tivo unha importante actividade antifranquista, polo que padeceu torturas e o cárcere. Foi un dos fundadores do DRIL. No seu apartamento caraqueño do edificio Baute tiveron lugar as xuntanzas. Velo propuxo accións militares e decidiron así secuestrar o Santa María. Durante os días de secuestro do barco, Velo pasaba moitas horas socializando cos pasaxeiros das diversas clases. Explicáballes devagar os obxectivos do movimento revolucionario e máis as posibilidades existentes para poder derrubar os réximes dictatoriais. A súa proximidade despertaba moitas simpatías entre os pasaxeiros e abríase un animado debate. Xosé Fernández Vázquez era militar de formación. Foi tenente da Armada Republicana durante a Guerra Civil. Logo de ser apresado, foi internado no campo de exterminio de Auschwitz, onde porén conseguiu sobrevivir. Como membro fundador do DRIL, o comandante Soutomayor tivo un papel destacado no secuestro do Santa María, pois era o único dos integrantes do comando que tiña coñecementos e experiencia para tripular un barco. Co figura de José Rubia Barcia, daremos por finalizada esta viaxe tan fascinante por terras americanas, que non tiñan tanta zona como outras na relación con Galicia. Rubia Barcia nace en Mugardos no ano 1914. Os seus estudos céntranse en filosofía e letras e o seu apoio á República provocou un destino semellante ao de tantos outros, o exilio. Despois de pasar por Francia e Cuba, instálase en Estados Unidos, para ensinar na Universidade de Princeton, pasando despois a Nova York. En 1944, traballou de comentarista e escritor do programa en español da radio norteamericana da Office of War Information. Ese mesmo ano marchou con Luis Buñuel a Hollywood e traballou como escritor e director de dobraxes nos estudios Warner Brothers. Irónicamente, me quedo sin trabajo en Hollywood y Buñuel conmigo porque teníamos demasiado éxito. El secreto de haber perdido el trabajo fue el éxito que teníamos. Porque estaban tan bien dobladas nuestras películas que estaban arruinando a la industria cinematográfica de México y de la Argentina. Entonces, los gobiernos de México y la Argentina pidieron a Roosevelt que, como un gesto de buena voluntad, terminara con el doblaje en Hollywood para permitirle a la industria aquella desarrollarse, porque todos los pequeños pueblos y ciudades que no podían aceptar películas americanas en inglés, aceptaban las películas dobladas, y tenían gran éxito y gustaban más que las nacionales. Y entonces, accediendo a la petición de los productores mexicanos y tal, el gobierno americano, como gesto de buena voluntad, acabó con el doblaje. E imos rematando con este evento de Poñente. Este son tan fermoso de violín que escoitades nos vosos oídos é unha composición de Manuel Quiroga, unha das figuras mundiais de violín a comezos do século XX. Manuel Quiroga Losada nace o 15 de abril de 1892 na Rúa dos Comercios da cidade de Pontevedra. A unha idade moi temperá recibe clases de violín de afeccionados locais como Isidro Puga e Juan Sayago e posteriormente de Benito Medal, violinista de maior coñecemento e experiencia. A partir dese momento comeza a actuar en moitos lugares de Galicia. O seu talento é evidente, a súa fama acada a Madrid e posteriormente Europa.
En París, Quiroga absorberá toda a riqueza que poida ofrecer unha das cidades máis culturais do momento. Relaciónase con importantes músicos como Paré, Miló, Casals, Falla, Infante, Turina ou Viñes. O seu prestixio continúa en aumento e fará xiras americanas. Países como Argentina ou Estados Unidos poderán gozar do seu talento, ou casas reais como a inglesa. Será nunha desas viaxes que comezan os problemas de saúde para Manuel Quiroga. Na xira de 1937 en Nova York, un camión de Times Square acaba con todos os seus proxectos e ilusións. Só se subirá 2 veces máis a un escenario e será no ano seguinte, en 1938. Os anos todos que veñen a continuación serán malos, tanto pola súa enfermidade como polas súas penurias económicas. O 24 de xaneiro de 1960, Manuel Quiroga Losada é proclamado Académico de Honra da Real Academia de Belas Artes da Nosa Señora do Rosario. O nomeamento foi moi importante para o artista, pero, desgraciadamente, os atrasos na imposición da medalla non permitiron que se realizase en vida, ao pagarse a súa luz o 19 de abril de 1961. Ata outro evento. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.